O libre marisqueo avanza sen moito produto, por iso o sector proporá a Consellería do Mar medidas para recuperar a ría e evitar que os traballadores teñan que acudir ao paro. O libre marisqueo, anta nunha das campañas máis agardadas polos profesionais da Ría de Arousa, mudou totalmente para a preocupación do sector. A semana pasada deu comezo a extracción do marisco nas concesións libres e se confirmaron as malas expectativas que tiñan os profesionais. O único banco que está soportando un pouquiño peso é o buído, esperemos que aguante polo menos un mes, que non vai ser o caso. Estábamos falando que como moito un par de semanas, pensamos que máis ou menos é o que aguantará. O que teremos que ter unha reunión inmediata ca Consellería para tomar medidas ao caso e buscar unha solución para estes meses, non só polo tema das axudas, como nos están dicindo, que vivimos de axudas, tal. O que queremos propoñer é que se busque unha solución ou que se intente, polo menos, recuperar os bancos de cara ao ano que ven, porque realmente os mariñeiros queremos traballar, non queremos vivir de axudas. Rianxo nota en primeira persoa este descenso non só no número de embarcacións que participan no libre, senón tamén na escaseza de produto que se atopa. Aquí andaremos sobre, ahora mesmo, 30, 40 barcos, cando antiguamente habría máis de 150. Normalmente, cantos máis barcos había, é cando se iba aos lombos, porque hasta noviembre non empezaba a campaña de voo, e eses barcos viñen tamén ao marisqueo. Os aquí están indo a unha zona que hai de libre marisqueo de outras zonas, que está aquí por debaixo de Cortegada, e están indo aquí a unha zona que tamén que chaman as Rodas, que non ten nada, pero están collendo pouco, están collendo 1 kilo de babosa, 2 kilos, os que están por baixo Cortegada, algúns collen 3 kilos de japónica, un de berberecho, medio de fina, pero bueno, ao final o cupo non se colle en ninguna das zonas. E apunta que os mariñeiros están a traer para a terra un soldo ridículo, xa que o valor dos bivalvos descendeu en lonxa. Que eran os precios, comparados ao que se aguanta un pouco agora, parece que volveu a subir un pouquiño a japónica, e a roja tamén ten un precio un pouco e tal, pero a babosa, a verdade, que comparado co verán, baixou o precio considerable, baixou de 30 euros a 23. Unha situación pola que o sector baralla alternativas, como que os profesionais acudan ao paro pola falta de produto. Porque, volvo a repetir, Rianxo planteou nesa reunión que había que buscar algún tipo de axuda para o sector polos motivos que está pasando, pero non só si unha axuda. Está claro que a xente ten que levar algo de comer para a casa, pero o que queremos é que se actúen sobre os bancos, porque senón estamos todos os anos igual, estaremos pedindo axudas todos os anos e chegamos a noviembre e os bancos están igual, ou a outubro, e os bancos van a estar igual, cas mesmas condicións e sin nada, habrá que actuar sobre eles. É mellor que se invirta algo de capital ou que deixen de dar as axudas de regeneración ás cofradías e que as invirtan neses bancos para recuperalos. Esta e outras propostas as queren presentar os patróns maiores á Consellería do Mar para poñerlle solución a esta situación. Teremos que propoñer tamén á Consellería, porque, como digo eu, nós tamén somos non responsables, pero vivimos destes medios e temos que propoñer tamén cousas para facer. Hasta ahora nunca se nos fixo caso e intentaremos que desta se nos faga caso para intentar volver a recuperar o que é os bancos, que vai ser complicado, non digo que non. Depois de tantos anos de deixadez, recuperar unha zona de libre marisqueo como é tan importante como os lombos non é dun ano para outro. Este ano non se está traballando nos lombos, xa que están pechados, e tampouco se agarda que no caso de que se abra haxa produto. Nós, pola experiencia que temos na nosa zona dos lombos, que temos unha zona pegada, sabemos que ese berberecho acaba morrendo. Nós sabemos, máis ou menos, podemos ter unha idea do porqué, porque a nós no verán tiñamos berberecho tamén, incluso deixamos a zona sin tocar para que medrara ese berberecho no verán e poder extraerlo contra finais de verán, aí en agosto, cando se foi probar estaba todo morto. Non é que foran os depredadores nin fora nada. As temperaturas da agua en ese momento non eran as elevadas que hai ahora mesmo. Aí hai outro factor que ven polo río abaixo. A asistencia técnica das confrarías traballa nun estudo para presentar datos á Consellería cos que conseguir avanzar nas axudas e na recuperación da Ría de Arousa para garantir o seu futuro.